Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de 0 a 100. Xa saben os que están seguindo nas redes sociais e na página web da Voz de Galicia en que consiste. Este é un programa que facemos na Voz en colaboración coa Consellería de Educación e achegamos exemplos de emprendemento, exemplos de empresas galegas para os alumnos e as alumnas de secundaria en diferentes centros educativos de Galicia. Hoxe estamos no IES Fontén Albei da Fonsagrada e imos a chegarnos a outra desas empresas galegas. Non só galegas, sino que é desta provincia de Lugo, e non só de Lugo, sino que é desta localidade que é a Fonsagrada, e ademais ten certo arraigo e certa ligazón coa tradición e, sobre todo, co bo comer, que estamos nunha zona que se caracteriza por iso. Para falarnos desta empresa, está hoxe connosco o seu conselleiro delegado, que é Rubén Fernández. Dámoslle un aplauso. Rubén Fernández de Casa Castelao. Gracias. Benvido, que tal? Ben, que tal? Séntate, por favor, Rubén. Bueno, moitas gracias por estar hoxe aquí connosco. Xa che fixen unha pequena introdución de en que consiste este programa. Chegamos exemplos de empresas e de emprendemento, e seguro que estes rapaces saben o que é Casa Castelao, porque está aquí na Fonsagrada, pero, bueno, gustaríame un pouco remontarme ao inicio da empresa, non? Que me contes, que creo que foi como un guiño, non, a unha persoa da familia, e trátase un pouco tamén de manter a tradición nun sitio como é Lugo e como é a montaña lucense de Matanza e esas cousas, non? Contame un pouquiño como xurdiu. Bueno, pois mira, Casa Castelao é a historia de unha pequena fábrica que alá polo ano 99 meu tío Julio Fernández Rodríguez e Carlos Fernández Rodríguez, que son irmáns, fillos, obviamente, de Carmen Fernández, pois eles son emigrantes. É a historia de dos rapaces que, sendo moi noviños, pois tuveron que deixar a súa terra natal, a Fonsagrada, e emigraron, neste caso, para Barcelona. E entonces, bueno, co paso dos anos, eles triunfaron no mundo do cine, da televisión, e a medida que van pasando os anos, pois, recordando o bo facer da súa nai, e tradicionalmente, pois, eu metería nese contexto, pois, todo o que é o núcleo da Fonsagrada, en torno ao porco, pois, recordaban o ben que facía os embutidos a miña avoa, Carmen, e iso, pois, os leva, xunto con un grupo de amigos, a levar a cabo o proxecto da industria cárnica, non? E nace aí, alá polo ano 99, pois, Julio, Carlos e dous tres socios máis, pois deciden, pois, levar a cabo este proxecto. Ou sexa, que ten moito de morriña, non? En certo aspecto, Casa Castelao, non? Eses fillos que botaban de menos esas matanzas e eses embutidos tan ben feitos. Sí, indudablemente. A Fonsagrada estamos nunha zona privilexiada pola súa altura, unha zona na que temos un clima frío, tradicionalmente no inverno pois neva con bastante frecuencia, hai unhas baixas temperaturas que permiten que ao final pois se desarrolle un produto de máxima calidade. É un clima espectacular para a elaboración do xamón, para a elaboración dos embutidos, e o butelo, que é un dos nosos emblemas, non? E con ese recordo, pois, se leva a cabo este proxecto ca intención de proyectar, comercializar un produto de certo valor añadido e explotalo noutras zonas, porque hasta non fai moitos anos o butelo, por exemplo, era un produto moi arraigado basicamente aquí á comarca da Fonsagrada, pero fora das nosas fronteiras non era un produto recoñecido. A raíz do ano 99, ca posta en marcha desta factoría, entón sí pasou a ser un produto, eu creo que é un dos mellores embaixadores que temos aquí na comarca, por lo menos no eido gastronómico, non? Pois está Rubén Fernández, o conselleiro delegado de Casa Castelao, desta industria que procesa produtos cárnicos, sobre todo de porco, connosco aquí na Fonsagrada, no IES Fontén Albei, e xa que temos alumnos de economía e de empresa, falábasme un pouco deses inicios que comezan no ano 99, que son dous irmáns que triunfaron, bueno, na produción audiovisual, non? Sí. Julio Fernández, se non me falla a memoria, incluso fundou Filmax, non? Que é unha coñecida produtora de cine. Sí. Pero claro, unha cousa é adicarse a unha cousa moi concreta e de pronto é, bueno, eu quero poñer en marcha isto, o mellor ves doutro eido. Cales dirías que foron as principais complicacións que houve ao comezo para Casa Castelao? Vamos a facer unha progresión do que sodes, pero ao principio supoño que hai moitas ganas e moi bo produto e moi boa carne, pero non hai clientes aínda. É obvio, o sea,
eu enmarcaría basicamente o gran hándicap, non solamente no noso caso en particular, sino que o faría extensible a gran maior parte de todo tipo de emprendedores que poidan levar a cabo o seu proxecto en maior ou menor dimensión. Creo que un dos hándicaps radica basicamente no tema do papeleo, no tema burocrático. Ese é un dos temas, e no noso, que é o mundo da alimentación, no noso en particular, que estamos nunha zona moi concreta, co tema do camiño primitivo, podo dicir así a nivel general, sin ánimo de estenderme moito, que por un lado temos o tema da licencia, como é natural, unha licencia do ayuntamiento, eso non é o problema máis grave, pero logo sacar a licencia de sanidade, a licencia do camiño primitivo, licencia de patrimonio, licencia de industria, en fin, un largo etcétera de papeleo que se fai moi largo no tempo. E despois, pues bueno, nos encontramos con muchísimos problemas, porque ao final estamos nunha zona que, si ben é certo que a nivel de altura, climatoloxía, nos repercute positivamente, satisfactoriamente no que é o proxecto, tamén, indudablemente, temos que ter en conta outros moitos factores que xogan un papel complexo. Un deles é un pueblo de montaña, cas súas desventaxas a nivel logístico, e logo a nivel de, cada vez máis, é un pueblo que hai menos natalidade, menos población activa, unha tasa moi alta de población moi maior, e isto tamén repercute de alguma maneira a hora de contratar xente. Por tanto, quero dicir, dende un principio nos hemos ido encontrando con múltiples problemas, aparte de que partíamos prácticamente de cero, posto que o noso caso non é un caso dunha empresa que se vai facendo máis grande. No tema cárnico, tradicionalmente, salvo proxectos moi concretos de grandes industrias, que son moi contadas, por lo menos na nosa Galicia, a maior parte dos casos de industrias son casos que parten dunha carnicería ou dunha empresa que se vai facendo máis grande co paso do tempo. Se vai incrementando a instalación, vai incrementando os mercados. E no noso caso en particular, non tiñamos, salvo o que comentábamos ao principio, que a miña avoa, a nivel de casa, facía uns produtos extraordinarios cando se celebraba a matanza alá polo mes de novembro ou decembro, e salvo eso, que se parte desde unha base moi romántica, moi entusiasta, con moita ilusión, non tiñamos unha experiencia formativa a nivel profesional, a nivel comercial, a nivel técnico, en fin, nada máis que moi limitadamente a nivel doméstico, e o que había era unha gran ilusión por parte dos socios, e despois que a miña entrada, porque eu tamén a todo isto teño que recoñecer que foi unha aposta dende prácticamente o minuto cero. Eu terminaba por entonces a miña carreira e de repente, a vida me deu esta oportunidade e nos cruzamos no camiño, pero obviamente non partíamos nin eu, por suposto, e os socios o que partían era con, que a ilusión de proxectar un tema dende a Fonsagrada que permitira, crear postos de traballo e comercializar un produto que por entonces basicamente era coñecido moi localmente, basicamente. Claro, falas de que foi unha aposta por quedar, digamos, na casa, por quedar na Fonsagrada. Entendo que non había, pese aos problemas que me mencionas, non? De estar, o mellor, nunha ubicación máis periférica, problemas logísticos e tal, tendo en conta a propia concepción da empresa, non? Ligada a esa tradición das matanzas da vosa avoa, supoño que estivestes todos de acordo, pese ás dificultades, en que fora Made in Fonsagrada, Made in Galicia. Pese a todo? Hombre, eu creo que eso, ao largo destes 25 anos que vamos a facer agora, aproximadamente o 25 aniversario, quedou patente. A empresa, dende o minuto cero, foi unha inversión claramente por Fonsagrada. Todas as ampliacións que fomos facendo ao largo de todos estes anos, foi tendo en conta, basicamente, o feito de tratar de proyectar un tema fuerte, pero siempre
partindo dende a Fonsagrada. Fixemos diferentes ampliacións de instalacións ao largo de todos estes anos e sempre hemos tido claro de apostar polo rural, de apostar pola nosa Fonsagrada, que eu cando entraba agora fai un ratiño aquí nestas instalacións, pois me recorda o último ano que tuve a oportunidade de facer aquí COU, non? E dende o minuto cero, pois, os socios, obviamente, sempre o tuveron claro e a dirección, pois, sempre o hemos tido claro dende o minuto cero. Pois Rubén Fernández di ben, é exalumno deste centro, o IES Fontén Albei da Fonsagrada, estaros contando que a súa carreira tamén incluso profesional e empresarial vai moi ligada á Casa Castelao, porque naceu, digamos, a túa carreira tamén como aposta, digamos, dos socios por facerte ti cargo. E gustaríame un pouquiño que nos falaras, xa un pouco polo miúdo, aínda que fomos dando pistas, de que crees que diferencia frente á competencia, non? A Casa Castelao frente a outros competidores que tamén procesan produtos de porco e cales son un pouco a gama de produtos que tedes e un pouquiño adentrarnos xa nese aspecto, non? A ver, Casa Castelao ao final é unha aposta polas cousas ben feitas. É unha empresa de carácter tipo familiar e partimos da base en que nunca me canso de repetirlo e de reiterarlo unha vez tras outra, estamos nunha zona privilexiada, o sea, falar de a Fonsagrada é falar de unha zona de altura, de alta montaña, estamos prácticamente a 1000 metros de altitude e isto fai que os produtos que elaboramos dende Casa Castelao, pois, obviamente non van a ser iguales que os da maior parte da competencia, con todo o ben que o poden facer. Eso por un lado, porque a climatoloxía repercute e afecta directa no produto que elaboramos. Logo, as materias primas cas que traballamos somos fiéis ao noso ADN dende o principio, o sea, unha aposta por carnes sempre frescas. O sea, traballemos en forma de despieces, en forma de canais. Todos os produtos que entran en Casa Castelao teñen que cumplir unha serie de premisas e unha delas é a frescura. Estamos acostumbrados a apostar pola calidade e iso nos obliga a ser fiéis a tratar de seleccionar as mellores carnes para poder tratar de facer un mellor produto que salga ao mercado. Temos unha combinación moi importante entre o que é tecnoloxía e man de obra artesana. Seguimos sendo fiéis a tratar de levar a cabo produtos moi típicos, moi arraigados á gastronomía galega. Dito de outra maneira, básicamente, nosotros dividimos o catálogo, o noso portafolio, en tres líneas de negocio. Unha é o porco celta, outra é o porco ecolóxico, e logo son as especialidades de tipo regional. E dentro das especialidades de tipo regional, pois, seguimos facendo o produto con ese cariño, ao igual que escollendo as mellores materias primas cárnicas, tamén materiais que inciden directamente na elaboración do produto, como son os pimentóns, sempre da máxima calidade, o allo natural, seguimos facendo o afumado con leña de carballo. Claro, estes son detalles que parecen como que resultan moi teóricos, pero que a realidade de facelos desde unha perspectiva, partindo de uns parámetros, a facelos desde outra línea, obviamente o resultado final non é o mesmo. Se a iso sumamos a combinación de tecnoloxía, man de obra, escollendo as materias primas, estando nunha zona de alta montaña, pois ao final fai que o noso produto resultante pois sea diferente. Nosotros, por exemplo, entre outros moitos detalles que podría estar falando largo e tendido, non somos unha empresa que defende solamente o coste real do produto. Tratamos de poñernos sempre en lugar do cliente. Eu creo que o cliente, ao final, é o máis importante, porque de pouco sirve que iramos facer moi bon produto se ao final o consumidor non é capaz de apreciar esa diferenciación que tratamos de poñer un produto en valor no mercado. Quero decir desta maneira que nosotros, si por un tema de costes temos que tratar de ser máis competitivos en precio, aínda así tendo que repercutir na calidade, non somos unha opción. Non somos unha opción como posible alternativa de venta no mercado no lineal. Tratamos de buscar moito equilibrio, pero por encima de todo está o bo facer. E cando falamos de bo facer, non falamos en cualquier condición. Non, aquí o fin justifica os medios, e é tratar de que a mellor materia prima
ca mellor combinación de tecnoloxía con mano de obra cualificada, tratar de posicionar un produto no mercado da máxima calidade, e aínda que así teñamos que incrementar curación, por tanto, merma, etc. etc. É algo interesante o que está comentando agora Rubén, e de feito moitos produtores tamén de industria alimentaria que tivemos este curso en De Cero a 100 falan diso, non? Evidentemente estes alumnos que fan economía e empresa seguro que saben máis que a min, pero é certo que nos últimos tempos, despois da pandemia, a guerra de Ucrania, etcétera, etcétera, está vendo todas as empresas están sufrindo un aumento dos costes de produción. Totalmente. E entón, claro, evidentemente algo tedes que seguir gañando vos e non se pode tampouco moitas veces repercutir todísima a subida no consumidor, non? Entón aí tedes que xogar un pouco con un equilibrio complicado, non? E como me diste, en Casa Castelao non vades baixar a calidade, tedes que seguir optando polos produtos e polos proveedores que tedes porque sabedes que son os mellores para vos, entón aí é cuestión de facer moitos números, non? É moi difícil. Casa Castelao seguramente dende o ano 18-19 estuvo a pasar os peores anos da súa trayectoria. Acostumbrados a partir de cero, eu sempre digo que é moi bonito cando montas un proxecto e ao final, pois, costando, porque evidentemente isto non é chegar e besar o santo, non? Pero obviamente nosotros, eu recordo que alá polo ano 2009-2010 estábamos falando dunha expansión e dun proxecto de incremento de instalacións que nos iba a permitir entrar en novos mercados, incrementar sustancialmente maquinaria, instalacións, e isto era a parte positiva, esta é a parte bonita na vida, cando oye, pues, vendo que vas dando pasos, pues, vas crecendo e vas mellorando en todos os niveis, non? Pero tamén non é menos certo que, efectivamente, como na vida mesma, pois hai momentos non tan agradables, non tan positivos e que teñen unha repercusión logo directa. Nosotros, alá no ano 2014-2015, pois estábamos crecendo a doble dígito, nos planteamos unha expansión moito máis potente, entrar en novos mercados, incrementar sustancialmente a produción, obviamente isto conleva pois incrementar plantilla, e era todo fantástico, todo moi ben, todos moi contentos, todos felices, pero a realidade é que, bueno, cando menos nos esperamos, nos planteamos que nosotros todos os anos fomos invertindo, fomos unha empresa, todos os pequenos beneficios que tiñamos os reinvertíamos no negocio, o íbamos reinvertindo no negocio. Eso foi unha das partes que nos permitiu que, alá pro ano 2016-2017, tiñamos un bon pulmón financiero, económicamente falando, e levamos a cabo un outro proxecto de instalacións moi potente, pero nos pilla lá no ano 18 cos principios da peste porcina africana, nos pilla nunha etapa con unha campaña de televisión en prime time na galega, nos pilla comprando fincas, entrando en novos mercados, ampliando sustancialmente a produción, e de repente vemos que o camión, digo sempre dunha forma moi sinxela, pero moi genérica, o camión de 10.000 euros, dun día para outro se convertiu nun camión de 18.000 euros, con 8.000 euros de diferencia, pero a mesma carne, a mesma calidad de carne e a mesma cantidad de carne, a mesma cantidad de kilos. Eso obviamente a nosotros nos fixo entrar nun novo escenario, nun escenario descoñecido, porque a peste porcina africana podía ter unha forma de penalización tan importante no mercado nacional, e de forma exponencial ou de forma especial, no noso caso en particular, nun puebliño aquí de alta montaña de Galicia, non? Pois a realidade fixo que, bueno, así sintetizando un poquinho, a peste porcina africana ven porque a forma de producir en China non ten absolutamente nada que ver ca forma de producir en Europa. Aquí en Europa vamos muchísimo máis avanzados que noutros países de Asia, etc., etc., ou África. Entonces, ali tiñan uns problemas de raíz na granxa, na forma de producir, que non cuidaban os detalles, a alimentación, a limpieza, e iso tuveron que prácticamente eliminar toda a cabaña en China. Para que vos fagáis unha idea, a produción que demanda China é máis grande que toda a capacidade de produción mundial. O sea, dito de outra maneira, iso é algo bestial, é unha locura. Por tanto,
como as relacións que tiñan China por entonces con Estados Unidos, con Trump á cabeza, non eran todo positivas ni favorables, fai que ao final o consumo o deriven a Europa. Europa é unha das potencias mundiais en produción porcina, especialmente Alemania, España, Portugal, Francia, son potencias a nivel de Europa en produción porcina. Entonces, eso fai que, ao final, a demanda por parte de China sobre Europa nos incrementen os precios ás industrias ao largo da xeografía nacional. A eso sumamos que cando ainda non éramos capaces de repercutir esas subidas de precios que tiñamos na nosa cuenta de resultados, nos encontramos en plena amortización de inversións, nos ven logo a COVID, co cual non vos vou a explicar o tema da COVID, o positiva, ou neste caso, o perjudicial que foi basicamente para as industrias, e logo pois asumamos o tema de que non podía ser de outra maneira a guerra de Ucrania, que naide se esperaba que podía haber unha guerra en Europa nestes anos. Sobre todo o cereal, ¿no? Que claro, os criadores... Claro, o 80% do cereal provén, que se consume aquí en España e en Europa, provén de Ucrania. E entonces, pues bueno, eso ao final conleva tamén uns incrementos sustanciales na alimentación, por tanto, todo ganadero que quere seguir producindo e engordando os seus animais, pois se ve dun día para outro cun incremento sustancial de prezos, que ao final isto pois empeza a repercutir en toda a cadena proceso de valor. Por tanto, quero dicir que nosotros, pois, sí que é verdade que dende o ano 18 hasta a actualidade, e de forma significativa o ano pasado. O ano pasado foi un ano no que sumamos, non só porque nun proxecto, cando hai unha parte que é complicada, bueno, dices, isto representa un 10% do que é a estructura. Bueno, pois é máis ou menos cuantificable, máis ou menos planteable salirte por aquí, por alá, por outro lado. Pero cando che suben os costes da materia prima, que no noso caso é unha das partes máis importantes, é a parte angular do proxecto, que a súa vez repercute incremento de materiais auxiliares motivados polo incremento da enerxía. A enerxía ao final repercute no cartón, nos plásticos. Logo, hai un incremento sustancial tamén no que é o apartado de costes laborales, logísticos, tamén motivado polos combustibles, polo gasoil, e ao final, pois, bueno, isto é unha confrontación que eu tamén como consumidor, ao final, non visto solamente dende o punto de vista do industrial, sino tamén visto dende o punto de vista como consumidor, ca miña familia, cos meus fillos, vou á tenda e vou a mercar, pois, lácteos, pescado, en fin, X. Eu son tamén conocedor de que moitas veces decimos que foi subindo moito a cesta da compra. Son consciente, pero que eu tamén o vexo dende a outra perspectiva como pequeno industrial, como pequeno elaborador de tipo carácter artesanal, e me dou conta que é obvio, é natural, é que non podemos facer de outra maneira. Ou somos capaces de repercutir en certa medida os nosos costes, ou senón a solución cual é? Cual é? O sea, é moi difícil. É difícil o equilibrio. Moi difícil o equilibrio, porque claro, si non tocamos os costes, cuanto máis vendemos, máis perdemos. Porque dende que optimizamos ao máximo a estructura, en cuanto a instalación, personal, forma de provisionarnos, porque hai cousiñas que sí que dices, oye, pois mira, vou a cambiar o modelo de, en vez de comprar desta maneira, pois vou a comprar daquela outra, que sempre podo repercutir un poquinho mellor os costes, ou ca axuda que me poida prestar os meus diferentes provedores, pero chega un momento donde a solución non é fácil, ou yo expós aos teus clientes, aos teus intermediarios, distribuidores, e tratas de buscar o consenso e o equilibrio, porque non é unha subida para ganar máis, é unha subida para non perder tanto, claro. porque, obviamente, a subida das materias primas, que a subida que hemos tido ao largo destes últimos anos, que curiosamente se lazan de forma continua dende o ano 18 hasta ben entrado este 24, agora é cando empeza a cousa
a relajarse un pouquiño, pero entre peste porcina africana, COVID e logo guerra de Ucrania, ca consiguiente subida de materias primas, fai que de alguna maneira ou repercutimos en certa medida os incrementos que temos no cómputo global, ou se non somos incapaces de poder cubrir costes. E se non cubrimos costes, perdemos cartos. Gustaríame tamén con Rubén, co conselleiro delegado de Casa Castelao, que está hoxe aquí no IES Fontén Albeida Fonsagrada, a chegarnos un pouquiño as cifras, non? Se sabes que os xornalistas gustanos moito, pois que nos digas, pois falábasme antes dun produto en concreto, que era o butelo, que efectivamente, gracias a vos, un produto de montaña, pois que procesades e que vendedes, pois a donde chegan os butelos, que produtos e donde se venden, non? Cantos produtos estades vendendo? Fálame en kilos, fálame en unidades, e donde chegan eses produtos feitos aquí ao lado, que este rapaces seguro que dicen, carai, pois, e o mellor algún familiar deles traballa na fábrica e di, ostras, pois mira, aí en Xapón están comendo desto ou donde sexa. Pois mira, é curioso porque agora que me falas así un poquinho do portafolio e donde vendemos e demás, como unha das medidas que tomamos cando empezan a cambiar os tempos e así a deriva con todas estas inclemencias que nos chegan de un día para outro e que non contamos con elas, ou non somos previsores a nivel global, foi tratar de reducir ao máximo o portafolio de Casa Castelao. Nosotros contábamos aproximadamente con unhas 90 e pico referencias, entre a familia dos xamóns, dos embutidos, de salazóns, cocidos, e ao final nos quedamos con 35 artículos, dos cales o embutido de tipo regional xunto co xamón unha das liñas máis importantes e que máis elaboramos e que máis kilos cifra. Mercados, obviamente, somos importantes no mercado galego, obviamente temos un posicionamento importante, a parte donde prima por encima de todo a marca de calidad de Casa Castelao, que non é unha marca que conseguimos por precio, sino que conseguimos polo traballo ben feito, o sea, non somos unha empresa referente por precio de kilo baixo, non. Casa Castelao aposta polas cousas ben feitas e como tal, oye, pues conseguimos posicionar o noso produto nun nivel de calidad medio alto, non? Despois, obviamente, no que é a zona norte e centro de España temos unha presencia importante, na zona sur tamén, porque nosotros temos puntos de venta a nivel nacional en diferentes retailers, en distribuidores pequenos, o noso cliente principal é tienda especializada e logo pues, traballamos prácticamente con todas as cadenas de alimentación. Fora de España, das nosas fronteiras, pues, facemos cousas a nivel de Suiza, a nivel de Francia, a nivel de Alemania, a nivel de Portugal, a nivel de Inglaterra. Despois, fora do que é Europa, pues, facemos cousas curiosamente, casualmente, a nivel de República Dominicana, é curioso, é chamativo, facemos cousas a nivel de República Dominicana e estamos a traballar para poder posicionar produtos a nivel de México, que é un dos países nos que estamos moi ilusionados con este proxecto. Aí cargade o picante no chourizo, que creo que é o que gusta. Sí, totalmente. Estamos traballando agora tamén, empezando a traballar de forma moi importante no que é Portugal, que está aí ao lado da nosa casa, e que era un mercado no que hasta agora non habíamos incidido en gran medida e agora empezamos a darlle muchísima fuerza. E bueno, a nosa idea e a nosa ilusión a corto e medio plazo pues, pasa por facer un proxecto de cada vez maior en cuanto a exportación, posto que nosotros a exportación é un tema que fomos deixando moi de lado toda vez que para nosotros como pequena empresa de carácter tipo artesanal era ser recoñecidos na nosa terra. E cando digo na nosa terra non solamente na Fonsagrada, que tamén, obviamente, senón Galicia. En Galicia somos hoy xa recoñecidos, podemos estar tranquilos co posicionamento geográfico comercial que temos. Queríamos ter un posicionamento importante a nivel de España, porque creo que toda empresa que sae a exportar debe ser, cuando menos, recoñecida tamén no seu territorio, ¿no? Digo no territorio, neste caso, español. E a partir de aí, pues, vamos facendo cousas a nivel de Europa, como vos estou comentando, pero que a medio plazo, pues, a nosa principal inquietud, proxecto a medio plazo para expandir que é a exportación, traballar moito a exportación, pero antes de traballar a exportación, por favor,
ser aquí recoñecidos e ser relativamente importantes. Pois se o mercado galego xa recoñece o bo facer de Casa Castelao, co exixentes que somos ademais con eses produtos tradicionais que facedes, é un punto moi positivo e tamén dentro de pouco xa os alumnos e as alumnas que están hoxe con nós van poder facer as súas preguntas a Rubén, se que xa as teñen pensadas, pero quería tamén falar un pouquiño dun aspecto, xa que falaches un pouquiño do difícil que é moitas veces axustar os costes de produción co prezo de venta ao público final e demais. Creo que tedes como unha gama, dúas gamas que engaden valor engadido ao produto, non? Que son a liña gourmet e a liña ecolóxica. Sí. Gustaríame que me falaras un pouquiño delas, non? Non sei se xurde tamén como idea de, bueno, estes produtos pois son máis elaborados, son mellores, entón podemos posicionalos no mercado con outro prezo. Se houbo, cales foron as motivacións un pouco de sacar esta gama premium, digamos, adiante, non? A ver, Casa Castelao como mostra de que é unha aposta non solamente unha empresa máis no sector cárnico, sino que somos unha empresa máis que aposta polas cousas ben feitas, nunca me cansarei de dicilo. Pero por qué? Porque defendemos moito o produto tradicional, gastronómicamente falando, culinariamente, como queiramos, de Galicia. O produto que o porco en Galicia é un emblema. Partindo desa base, que o porco é un emblema en Galicia, me atrevería a dicirlo que é máis importante inclusive sin entrar en comparacións odiosas, porque obviamente somos unha zona moi importante en vacuno, e por favor, permitideme que eu tire, neste caso, polo porcino, obviamente. Por qué? Porque se non entendemos que o porcino ao largo da historia en Galicia foi un elemento de supervivencia. Eu proveño dunha familia numerosa por parte de padres, por parte de avós, e antiguamente os tempos non teñen absolutamente nada que ver ca actualidade en Galicia. Antiguamente, pois, nunha familia promedio de 4, 6, 8, 10 personas, que ao mellor, pois, parellas que tiñan 3, 4, 5, 6, 7 fillos, que era o habitual, pois eu proveño dunha familia asentada nunha pequena aldea a 12 km aquí, chamada Cereixido. Bueno, pois eran momentos moi difíciles, moi complicados, e tendo unha porca, podías, obviamente, ter con esa porca que cuidabas con moito cariño, que mimabas con muchísimo cariño, que a la alimentabas con muchísimo cariño, pois que a cuidabas, ao cabo de X meses tiñas unhas crías que parte delas as destinabas para elaborar logo produtos para o consumo natural da familia, e outra parte que comercializabas. O sea, por entón viñan da zona de León a comprarnos os xamóns que nosotros non utilizábamos para uso particular, para uso doméstico, sino que nos desprovisionábamos do xamón e con eses recursos nos permitía pois poder comprar outros enseres de primeira necesidade, ao mellor a nivel de vestimenta ou outras cousiñas a nivel de alimentación. Por tanto, se entendemos esa parte, nos permite ver de alguna manera o grado importante que tuvo o porco ao largo de xeración tras xeración. Eso é fundamental. O porco, antiguamente, e hoxe igual, é unha parte angular en Galicia, que absolutamente teña nada que ver, por entón, pois, como ten que ver hoxe. Pero eso, tendo en conta eso, pois nos permite entender un pouquiño o que che vou explicar. Eu, dende o principio, tuve en claro que nosotros non queríamos ser unha empresa máis no mercado. Nosotros queríamos ser unha empresa máis con unha opción máis para o consumidor, defendendo o produto genuíno que sempre se fixo aquí nesta zona. Eu acórdome de que se facía o butelo, a androlla, o chourizo, o lacón, a panceta, a cacheira, o ceboleiro, produtos moi arraigados aquí esta zona. E eu digo, oye, pois, se vamos a tratar de diferenciarnos no mercado e apostar pola calidade, temos que ser fiéis aos produtos que facíamos aquí. Que logo está moi ben apostar por outros produtos que ao mellor non eran tan arraigados aquí, como pode ser, por exemplo, eu que sei, un salchichón. Ou logo, posteriormente, que vos podría falar, un chorizo criollo. Bien, vale. Pero os produtos típicos, porque do porco aproveitábamos todo. E dice, oye, pues por aí é por onde temos que tirar. Apostar
por facer todas esas partes que logo hai un hábito de consumo, que de por sí en Galicia hai un hábito de consumo, logo vamos á zona de Ourense, ao mellor faen dunha forma determinada, vamos á zona de Coruña, que o faen de outra zona determinada, de outra forma determinada. Pero, en cualquier caso, eu quería defender o 100% do animal. Tendo en conta eso, que o paso dos anos, pois, que no ano 99, nosotros cando constituímos a sociedade, unha das pezas angulares xa era ca visión do porco celta. O porco celta era a raza do porco que había predominado anos atrás, que estaba ao borde de desaparición, e iso tamén foi algo que os socios o motivou moito a invertir neste proxecto. Ca idea, ca ilusión de recuperar esta raza. Pois eu, evidentemente, a miña fuerza e a miña ilusión nunha parte importante hoxe do proxecto que non representa máis do 10%, pero podemos decir, oye, que o 10% xa da nosa facturación provén do porco celta. Pois hemos querido ser fiéis a recuperación desa raza, que creo que é moi importante, porque era a raza que predominaba aquí. Estou convencido que se isto, en vez de ser en Galicia, pasa noutra zona, seguramente o defenderían contra vento e marea, non? E logo, anos máis tarde, pois empezamos tamén a apostar moito polo porco ecolóxico. Isto como política de tendencia de consumo actual. Cada vez máis estamos nunha época onde o feito de defender, de apostar por produtos máis saludables, no porco, se ben é certo que no porco celta, por exemplo, pois, é un sistema de cría, un sistema de manexo moi de carácter tradicional, moi pequeniño, non é algo industrial, igual que pasa co ecolóxico, ca salvedade de que no ecolóxico pois é un sistema moi similar de cebado, pero aquí non hai transgénicos nin vacunas. Por tanto, se queres vamos un punto máis arriba e defendemos pois, o que é a calidade dun produto 100% natural, 100% natural, ¿no? E obviamente pois, todo o que se utiliza, sean piensos para cebalo, cualquier tipo de alimentación é totalmente natural, non hai vacunas, e despois hai unha parte moi importante no que é, por exemplo, tamén o sistema de elaboración non leva ningún tipo de aditivo artificial, todo é pimentón, sal, allo, pero non hai aditivos a maiores que de alguma maneira pois, poden repercutir no sistema de curación e, por tanto, pois, non sean tan, entre comillas, pues, positivo. Máis saludables, claro. Exactamente. Exactamente. Unha última pregunta, antes de que os alumnos e as alumnas trasladen as súas, se queren, a Rubén. Dicíasme un pouquiño, cando comezamos a falar, estar aquí asentados en unha Fonsagrada e tal, que tiña pois, a vantaxe de estar ligados á tradición e o bo facer, pero que ao mesmo tempo pois, era a veces complicado incluso a nivel de obter recursos humanos, non traballadores. Hoxe hai aquí xente moza, rapaces, rapazas que en breve espazo de tempo pois van ter que afrontar o seu futuro. Entón, gustaríame que me falaras un pouco de si goza, despois das dificultades que comentaches, de boa saúde, digamos, o sector alimentario, e se lle recomendarías un pouco un camiño formativo, pois, ben universitario, ben de FP, ligado un pouco nese aspecto, non? A ver, con relación a primeira pregunta, eu creo que o sector alimentario galego nunca gozou de mellor saúde que na actualidade. Eu sempre, nunca me canso de recoñecer, non sei se que creo que non solamente pola miña procedencia de Galicia, que non solamente, en Galicia temos muchísimas cousas moi boas. O sea, eu cada vez que viaxo con muchísima frecuencia, cada vez me dou máis conta do privilexiados e do privilexiados que nos temos que sentir os galegos de ter todo o que temos ao noso alrededor, porque temos un montón de recursos, tanto a nivel pesqueiro, a nivel de terra, casi, bueno, diría tamén que xa mar, terra e aire, non? O sea, somos un pobo pequeniño, pero que cada día que pasa vamos dando un paso máis, e isto fai que, de alguna maneira, Galicia cada vez sexa máis recoñecida que xa o era antes, pero agora, se queres, muchísimo máis. Baste a unha conserva, somos dos mellores, baste a un pescado, somos dos mellores, baste a carne, somos dos mellores, basta un lácteo, somos dos mellores. É que, en que non somos vos? Por tanto, eu creo que en Galicia estamos nun momento fantástico nese sentido. Por outra parte, a ver, eu que lles diría a estes rapaces? Pois, lles diría muchísimas cousas, pero, por exemplo, tal vez
unha cousa moi importante que eu creo que vale me permitir que non fago con un ánimo de crítica, ao contrario, creo que nos últimos anos o que é o emprendedor autónomo, empresario, creo que non se admira esta figura. Creo que é unha figura que está un pouco en declive, porque se vai mal, criticámolo, e se vai ben, fruto da casualidade ou fruto da corrupción ou das malas praxis. Por tanto, creo que isto é unha cousa que non pasa en Galicia, pasa a nivel global. Eu creo que é porque, de alguna maneira, non estamos indo ben. Vamos a outras potencias mundiais, falo, por exemplo, de Estados Unidos, un empresario falla 2 veces, cerra a empresa 3 veces e se admira. A figura do empresario se admira. E se admira e, aparte, bien. Eu creo que aquí fallamos un pouquiño na cuestión da educación. Hoxe, eu acórdome, cando eu estaba estudiando a miña carreira, eu xa tiña compañeiros que, aparte de que tiñamos todos, no meu grupo, por lo menos, tiñamos unha idea de ser emprendedores. A min veume un pouco de rebote, teño que recoñecelo, pero que de non ser empresario, de non haber sido emprendedor no meu sector actual, no cárnico, eu estou convencido que eu acabaría en cualquier outro tema, seguramente. Pero por entón xa tiñamos unha inquietude. Estou falando dunha persona que na actualidade teño 46 anos e por entón queríamos emprender. Dunha maneira ou outra queríamos emprender. Eu, nestes anos, a maior parte da juventud que eu falo non quere emprender. Busca máis seguridade, busca máis estabilidade, busca máis equilibrio, busca... Oye, non busca emprender, busca, oye, teño un traballiño, oye, teño un sueldiño a final de mes. Eu que lles diría a estes rapaces? Pois, resumindo un pouquiño, que se tedes unha inquietud que vos ronda pola cabeza muchísimas veces, intentainol. Que vos vai ben? Fantástico. Que non vos vai ben, pero que vos pode ir mellor e que podeis recuperarvos e que podeis, sobre todo, formarse moito. Eso sí que é importante. Porque obviamente, eu sí que recoñezco que eu, desde a miña perspectiva, despois de todos estes anos, con todo o sufrimiento, con todos os bons momentos que hayamos podido pasar, eu creo que sí que é moi importante a formación, moi importante, non solamente a académica, teórica, logo a práctica. Porque isto é como o carné. Nosotros sacamos o carné para conducir un coche e temos esa capacidade que nos permite, en caso de que nos pare tráfico, temos esa acreditación. Vale, temos esa acreditación teórica, pero o carné consíguelo e telo e esa capacidade realmente de poder levar un coche cando xa levas un tempo practicando. E no mundo da empresa eu boto de menos que non haiga máis nivel práctico, que non haiga tanta teoría, que a teoría está moi ben, pero unha cousa é a universidade da enseñanza e logo hai a universidade da vida, que desde logo son dúas cousas moi importantes, pero complementando as dúas. Por tanto, eu vos animaría, obviamente, a que na vida, pues, ojalá que teñáis moita suerte, pero que tamén ocurredes, porque é unha vida a que vades a ter. Mellor que vos equivoquedes, a que vos quededes ca dúda de que pasaría en caso de que dera paso a levar a cabo esa ilusión e ese proxecto que tanto soñaba, non? Eu penso que sí. E, oye, que vos equivocades ou que non salen tan ben as cousas, oye, pois non pasa nada. Sempre hai tempo para recapacitar e para facer o que haya que facer. Sí, que parece que se lles esgota o tempo e teñen toda a vida por diante ainda, non? Sempre nos achegamos a eses 17, 18 e dicimos, ai, Dios mío, que presión, que estudio. Bueno, pois con formación e con esforzo nunca se perde nada e tampouco hai que ter medo a equivocarse, a fracasar, e sorprenderíamonos moitas veces de empresarios que empezaron atendendo nunha camisería, que vendían batas e que hoxe teñen tendas en todo o mundo e que gañan miles de millóns. Bueno, rapaces, pois pola nosa banda ou pola miña banda, eu xa fixen a entrevista, tedes aquí a Rubén Fernández, o conselleiro delegado de Casa Castelao, que é unha empresa que tedes aquí á beira na Fonsagrada, e podedes facerlle a pregunta que queirades sobre o tema que queirades. Basta con que levantedes a man e preguntades o que queirades. Alguén quere preguntarlle algo a Rubén? Ainda que só sexa como fan tan ricos os chourizos, que tamén valería. Gracias. Veña, pásalle aí o compañeiro de atrás. Como te chamas? Marcelo. Moi ben, Marcelo, pois pregúntalle o que queiras a Rubén. Hubo algún punto da túa trayectoria no que pensaras en rendirte, que dixeras isto non ten salida ou non é rentable, ou se aproveche de todo ben? Marcelo, é unha pregunta moi interesante, moi interesante. É obvio que sí.
É obvio que sí, porque pensa que eu levo ahora mismo, vou a facer 25 anos na empresa. E, como vos comentaba anteriormente, ao largo destes 25 anos houve momentos moi bonitos, moi agradables, nos que, claro, o feito de non pasar de ser unha pequena carnicería, charcutería que se vai facendo máis grande, para nosotros era todo novo. Nosotros partimos de cero. Partimos de cero. Sí, ca ilusión de facer un moi bon produto, asesorándonos, buscando xente que nos axudara no camiño, pero todo o que hemos desarrollado, todo o portafolio, os clientes, buscando os clientes, os proveedores, os acreedores, o sea, tratar de poñer a todo o mundo de acordo que os socios confíen no teu proxecto, que os posibles clientes confíen no teu produto, que os teus proveedores che den confianza para comercializar esa carne, que os traballadores cos que ti queres contar, pois ao final tamén se adapten ao sistema, co cambio que significa de traballar a nivel doméstico a traballar nunha pequena empresa de carácter industrial. É obvio que eu ao largo de todos estes anos pois tuve moita ilusión, tuve muchísima energía, tuve muchísima confianza por parte de socios, indudablemente, por parte de proveedores, indudablemente, por parte de acreedores, indudablemente, e por parte de clientes, indudablemente. Isto é o que me fixo, de alguma maneira, pensar, creer sempre no proxecto. Eu sempre creí no proxecto. A pesar de haber momentos moi malos, moi críticos, moi complicados, que te vas para casa, dígolo abiertamente, son moi natural. Sí, hai momentos que me derrumbo e digo, isto non ten sentido, non somos capaces de salir para adiante, pero co sumatorio de todo isto que che estou comentando, pois sí, te levantas o día seguinte e xa non ves todo tan oscuro, non ves todo tan negro, non ves todo tan difícil, e é a vida mesma, Marcelo. Hai momentos bons, hai momentos menos bons, e hai que ir buscando o equilibrio. E sí, eu non recoñezco que houve momentos moi complicados, sobre todo nestes últimos 5 ou 6 anos, foron anos moi críticos, pero tamén eso te axuda a facer máster, te axuda a facerte máis fuerte e dices, oye, si son realmente somos, que non son, que somos entre todos capaces de salir deste bache, oye, aquí van vir tempos mellores. E podo dicirche a estas alturas, Marcelo, que gracias a esa fuerza, a esa energía, a esa ilusión, o sumatorio de proveedores, clientes, traballadores, porque ao final, mira, unha empresa son unha pata, son os clientes, outra pata son os proveedores, outra parte son os acreedores e outra parte son os traballadores. Deixo os socios ao lado. Estas son as 4 patas do negocio. Cando estas 4 decidimos ir da man, por mal que veñan, pois salimos para adiante. Te agradezco a cuestión porque realmente houve momentos ao largo de todos estes anos, sobre todo nos últimos, de pasalo moi mal, moi mal, moi mal. Pero non por eso me sinto máis, ao contrario, agora me sinto moito máis fuerte porque se me deu muchísima confianza por parte de todas as... Vou te poñer un exemplo, un exemplo entre outros moitos que che podera poñer. Adiante. Pero eu no ano 18, que foron as últimas vacacións miñas, de poder irme unha semana de vacacións, no ano 18, me chama o responsable de costes e o responsable de produción, me faltaban 2 días para acabar as vacacións, que tiñamos que falar. Que a empresa, cos números que tiñamos nese momento, que éramos incapaces de sobrevivir. Chego, analizamos os costes, e nesa mesma semana quedo cos meus principales clientes. Con 2 deles, que cifran muchísimos cartos, eu chorei con eles. No momento que eu estaba planteando as dificultades de ter que subir de forma significativa os precios, me derrumbei con eles. Sabes cual foi a resposta por parte deses 2 clientes? Darme un abrazo. Darme un abrazo. E dicirme, Rubén, estamos aí para axudar. Estamos aí para colaborar. Somos conocedores de que o que está pasando a nivel global e nosotros os vamos a apoiar. Así que estate tranquilo, non queremos verte así. Por tanto, o recoñecer que nun momento as cousas non van tan ben ou van moi mal é un motivo para abandonar o barco? Eu creo que non. Eu nunca deixaría o barco en alta mar nun momento difícil. Non. Eu aguantarei. Outra cousa é que, oye, pois,
por cuestións técnicas, en fin, X e Z, eu non poida estar aí, pero eu non abandono o meu barco, eu sigo no meu barco. Cando as cousas van ben e cando as cousas non van tan ben é cando tes que estar. Isto é como cando, oye, mira, nas festas estamos todos super contentos e bien, e cando as cousas non dan tan ben, oye, cada un, pois non, nosotros non abandonamos por mal que viñeran, e creo que foi, para nosotros, realmente foi un dos momentos máis importantes. Eu vou a recordarlo toda a miña vida. Eu vou a recordar eses momentos toda a miña vida. Sí, sí. Fainte madurar moito, fainte aprender moito, fainte sentir realmente quen está aí no momento importante, que non é solamente, oye, Rubén, que ben, oye, que... Cando as cousas non van tan ben, tamén é importante que sintas o calor por parte do socio, por parte do acreedor, por parte do proveedor, por parte do cliente, que ao final todos dependemos de todos. Isto é toda unha cadena. O sea, nesto non se trata de que lle vaya moi ben a uns e moi mal a outros. Nosotros, por exemplo, os nosos proveedores de porcos, de cerdo celta, de porco celta, nosotros cerramos con eles contratos que garantizan un precio de compra todo o ano, un sistema de pago todo o ano. O sea, un servicio todo o ano. Ora, no, mira, como teño ahora moitos porcos, ora non me faen falta, José. Chámame dentro dun par de meses. Eso non vale. Hai que ter unha seriedade, hai que falar ca xente, e hai que ter a capacidade para dar a cara. Non solamente cando as cousas van ben, oye, levantar, aquí todos somos grandes e fuertes, non, cando as cousas non van tan ben, hai que ter a capacidade tamén para falar, que a veces é máis cuestión de comunicación que de outra cousa. Porque quen dixo que isto non pode pasar? A vida non é todo un color de rosas. Hai momentos bons e hai momentos menos bons. Moi boa pregunta, Marcelo. Non sei se alguén máis quere facer algunha outra, algún alumno ou alumna do IES Fontén Albeida Fonsagrada no que estamos. Pois, Rubén, moitísimas gracias por estar connosco. Moi amable. Gracias por facer ese percorrido pola historia da empresa, polos vos momentos, polo nacemento, por esa crise do ano 18 que tan ben lembras de hai 6 anos, sí, e que agora xa estades recuperados e pensando cada vez máis en exportar e en colocar máis produtos, tendo en conta que o marchamo de calidade pois o tedes moi presente e que no mercado galego apreciamos moito o vosso bo facer e as vosas especialidades. Moitísimas gracias a todos por vir, damos un aplauso a Rubén, por favor. Gracias, gracias. E a todos vos, xa sabedes que en De Cero a 100 seguimos achegando exemplos de emprendemento e de empresas a centros educativos. Moitas gracias. Gracias.